Que tal, como están? Benvidos a un novo Preguntoiro. Nesta semana imos retomar as nosas habituais entrevistas cos representantes dos distintos partidos que conforman a Corporación Municipal de Santiago, como xa temos feito nas últimas temporadas. Vai inaugurar esta rolda, que nesta temporada vai ser de martes a venres. Inaugura, como digo, Rubén Cela, o voceiro do BNG, que o tenemos aquí, os martes cada 15 días. Rubén, benvido de novo ao Preguntoiro. Moi boas e sempre un placer. Xa había tempo que non falábamos aquí neste cara a cara do Preguntoiro. Pois é verdade e reitero, sempre un placer vir por aquí. Pois, sen máis, comezamos cos temas que están de actualidade nos últimos días. De feito, imos comezar con un asunto que nos explicaba vostede mesmo esta mañá na sala de prensa do Concello. Falamos dos orzamentos de 2017, xa comezou a traballar neles o goberno local, así o facía saber, e o BNG xa ten unha proposta que facerlle ao goberno con respecto a eses orzamentos, unha proposta que xa vai a ir ao pleno deste mesmo xoves. Trátase de pedir unha partida específica dentro deses orzamentos para revisar e mellorar, de alguna maneira, os entornos dos centros educativos de Santiago. Falamos de colexios, de escolas infantís e de outros centros onde se impartan clases. Por que detecta o BNG esa falta, de alguna maneira? Por que propón esta iniciativa? Bueno, pois porque para o Bloque Nacionalista Galego sempre foi unha prioridade total dentro das nosas propostas todo o que tiña que ver con seguridade viaria en xeral. Non temos plantexado moitas iniciativas, especialmente en puntos moi conflictivos, como no Eixo, como na Xionlla, como outro tipo de medidas por todos os barrios e parroquias da cidade, e había un ámbito que nos parecía especialmente sensible e delicado, non? Que era o ámbito da seguridade viaria no propio entorno dos centros educativos, non? Como ti comentabas, pois se sumamos escolas infantís, tanto públicas como privadas, colexios, institutos, centros específicos de formación, en música, en danza ou centros especiais, pois estamos falando de preto de 100 centros educativos en Santiago de Compostela, non? Entón, nese sentido, que nos parecía que moitos deles pois non reúnen unhas características de seguridade axeitadas no entorno máis inmediato, non? E para nós eso era unha prioridade, e por iso acabamos de mandar que haxa unha partida específica nos orzamentos do ano 2017 para facer un plan integral de mellora, non? Nos creemos que hai cousas, empezando polas máis básicas, non? De repintado, de revisar a sinaléctica tanto horizontal como vertical, todo o que ten que ver con vallas e valados de seguridade, todo o que pode supor na minoración da velocidade, pois, os lombos, non? Facer o que son os pasos de peóns elevados para favorecer a reducción de velocidade dos vehículos e demais, pois facer unha planificación en todos eses centros. Por que? Porque o BNG xa levou, de xeito reiterado, ao longo destes anos, pois múltiples iniciativas a respecto de problemáticas concretas. Pois, por exemplo, en Roxos había un problema concreto pois, co tema dos buses para deixar e para recoller os nenos. Vimos un problema pois, tamén moi parecido no caso do Santiago Apóstolo, no momento en que se fixo este cubo a maiores, non? E que, polo tanto, o bus non pode deixar os nenos onde os deixaba antes, e ora para revirar pois, ten complicacións e hai moito colapso. Vimos no seu día na demanda das propias asociacións de nais e pais pois casos, por exemplo, como o do Colexio de Fontiñas, non? Onde os nenos, as nenas, para pasar ao comedor teñen que pasar pola beira rúa, e hai tamén problemas de que un neno poida salir á calzada ou problemas incluso nese ámbito de velocidade dos vehículos ou de visibilidade. Entón, bueno, nos o que demandamos basicamente é unha planificación global, detectar onde están os principais problemas e que o Concello pois se poña máis as obras, non? Porque estamos falando de cousas moitas veces de precios mínimos e en moitos casos incluso prácticamente gratuitas, non? E que poden salvar vidas e que poden mellorar que outras iniciativas que ata agora non están funcionando debidamente, como os colecamiños, pois poidan funcionar, non? Porque o problema moitas veces é que nais pais, para que deixen que os nenos, as nenas vayan solos
o colexio, que eso evidentemente é bo tanto para a autonomía dos nenos como para adquirir hábitos de vida saudáveis. O primeiro que demandan é, oiga, que o camiño sexa seguro, que os cruces estén ben sinalizados, etc. O sea, como nos dicía esta mañá, hai primeiro que sentar unhas bases, non comezar con iniciativas como a que comentaba o Cole Camiños, sen que haxa antes unha base para poder desenvolver un programa deste tipo. É que iso é clave, mira, nos cando por parte do grupo de goberno se plantexou a posibilidade de iniciar esta experiencia que realmente viña precedida, non, de polo menos das fases previas do anterior goberno do Partido Popular, pois nos saudamos a iniciativa, non? Parecíanos moi positiva, viña un pouco emulando a iniciativa que o Bloque Nacionalista Galego desenvolveu con moito éxito na cidade de Pontevedra, unha iniciativa que agora mesmo é un exemplo a nivel mundial, non? E que ten recibido múltiples premios a nivel internacional, non? Que o que acontece? Que, bueno, que eu creo que no caso de Santiago pois se comezou un pouco a casa polo tellado, non? Non se trata, ti non creas un cole camiño, un camiño escolar seguro exclusivamente por pôr unhas pegatinas no chan ou uns cartéis, non? Que tiene un proceso moito máis complexo, non? O primeiro que tens que facer é, como decía, pacificar o tráfico, garantir que é seguro. Segundo, para os pais, para as nais que levan os nenos en vehículo privado, darlles unhas garantías de que non hai problema en que os nenos vayan solos, non? E incluso nos que non é posible, pois habilitar plazas de aparcamento en zonas colindantes aos centros para que poidan deixar ali os nenos e os nenos vayan camiñando solos ao colexio. E despois tamén, pois evidentemente, unha labor de sensibilización, de educación tamén, non só a pais e nais, sino pois, o conxunto da veciñanza, non? O que sí que creo que é un erro por parte do Goberno Municipal de Santiago, pois cargar a responsabilidade de que ese programa non funcione nos pais e nas nais, non? Eu creo que eso, bueno, nin se axusta a realidade, nin é xusto, nin axuda a que as cousas vayan mellor, non? De feito, aquí estamos falando un pouco dunha dobre vertente. Por un lado sería esa seguridade para que os nenos e nenas poidan acceder ao colexio andando con toda a seguridade, sen que un pense que lle poida pasar algo. Por outro lado, tamén estamos falando do tráfico, porque é verdade que ás portas dos centros escolares a conxestión de tráfico é visible, vayas ao centro que vayas. Propoñía vostede eses aparcadoiros de alguma maneira disuasorios que estean preto dos colexios, pero non pegados mesmamente a eses colexios, non? O que hai que dar é unha alternativa, non? O que eu creo que non é razonable ver nas horas punta os colapsos que hai, sobre todo en determinados centros, non? Ou a beira-rúa absolutamente tomada por vehículos que unha persoa cun carriño dun bebé ou ca compra ou simplemente sin nada, moitas veces nin siquiera pode pasar pola beira-rúa, non? Entón, nese sentido, a ver, hai algún avance en algunha iniciativa, coñecíamos pois, ese acordo que é positivo, que neste caso eran dous centros que directamente negociaron, como foi o caso de La Salle co Parque de La Salle para ese aparcamento gratuito en colaboración do aparcamento ca propia AMPA de La Salle. É certo que eso tamén se pode facer no parking de Xoán 23, nos centros pois, que están próximos a Xoán 23, que poden utilizar o aparcadoiro da Dársena, que é público, gestionado pola empresa municipal Tusa, pero, bueno, o certo é que sigue existindo unha deficiencia, non? E é certo que Santiago ten un número de parroquias que non é pequeno, sabemos que hai unha parte da poboación tamén estudantil do noso concello que realmente durme nos concellos limítrofes e, polo tanto, ten que entrar e sair todos os días en Santiago, que tamén dificulta todo isto. Entón, bueno, tendo en conta esta casuística que é moi específica en Santiago, pois eu creo que tamén unha medida importante que se implementou en Pontevedra é eso, pois dotar pequenas bolsas de aparcamento en áreas máis ou menos colindantes e a partir de aí que os nenos poidan ir tamén solos camiñando, non? Pois xa que estamos falando dos orzamentos de 2017, esta, como decíamos, era unha das propostas que fai o BNG. Aproveito para preguntarlle, comezou o Goberno a traballar neses orzamentos, pero non sei se houve xa algún contacto co resto de partidos da oposición, en concreto co BNG. Bueno, con nos houve un contacto informal hoxe mesmo, ainda poden falar ca Concellería de Facenda, non? O que se nos trasladou por parte do Goberno é que teñen unha predisposición a escoitar as propostas que teñen que facer o BNG e que querían
que na medida do posible reconducir algúns dos erros que nos denunciamos na tramitación dos orzamentos do ano pasado, e, por tanto, que desde un primeiro momento se puderan ter en conta propostas da oposición. Bueno, xa veremos, nos temos toda a predisposición do mundo a facer ese traballo. É evidente que non somos a oposición, que non somos o goberno, non nos corresponde a nós elaborar un orzamento, pero sí que nos corresponde a nós non só criticar as cousas que se fan mal, sino tamén facer propostas sobre aquelas cousas que nos creemos que se poden facer mellor. Entón, nos a eso non vamos a renunciar, nos como fixemos no exercicio pasado, poremos en riba da mesa propostas. Ahora, claro, primeiro ten que haber un anteproxecto de orzamentos. Nos antes diso podemos dar a nosa opinión sobre o que creemos que deberían ser os elementos estruturais e as prioridades que marquen eses orzamentos, pero que é evidente que para porse a traballar o primeiro que terá que facer o goberno é plantexarnos un anteproxecto de orzamento con unhas liñas de gasto claro, de investimento, e a partir de aí nos aquilatar e facer as propostas que estimemos oportunos. Por tanto, nos predisposición total e absoluta. Nos sempre dixemos que íbamos facer unha oposición ríxida, firme, a hora de criticar as cousas que tiveramos que criticar, pero que sempre íbamos a ter unha man tendida para poder dialogar, para poder consensuar e para poder viabilizar proxectos e medidas que se xan bons para o conxunto da cidade. O certo é que os orzamentos son o gran proxecto, podemos dicir, dun goberno, dun concello. Tendo en conta como foron os orzamentos, a elaboración dos orzamentos deste presente ano, do 2016, non sei que expectativas hai no bloque de cara ao ano que ven. Pois mira, nós somos escépticos, agora ben, con toda a predisposición. Eu creo que hai cousas que non se fixeron ben no exercicio pasado, agardo que non se repitan eses erros, despois a partir de aí haberá discrepancias e habrá coincidencias, pero eu creo que por lo menos en como debe ser a metodoloxía para abordar isto, agardo que non se repitan algúns dos erros do exercicio pasado. Dito iso, eu tamén che son franco, despois destes anos, tanto aquí no Concello como cando estiven de director xeral na Xunta, se hai algo que tamén fun aprendendo cos anos é que certamente moitas veces decimos, o orzamento é o elemento esencial que poñemos en números as grandes políticas dun goberno, e é certo. O problema é que se presta moita atención á redacción do orzamento e non se presta casi atención a como é a execución dese orzamento. Por que digo isto? Bueno, porque o papel aguanta con todo ou con casi todo, Entonces, ti ves a negociación que tivemos o ano pasado do orzamento, ves o que se pintou nese orzamento e ves o que se fixo e o parecido é máis ben pouco, Entonces, de pouco vale batallar e dedicar moitísimo tempo, moitísimo esforzo a que se poña non sei que cousa no orzamento, se despois o 70% das cousas que se poñen no orzamento non se executan. Por lo tanto, nós vamos ir con propostas moi claras, propostas que creemos que van mellorar sustancialmente a vida dos veciños e veciñas de Santiago. Iso sí, non nos imos centrar só en que eso veña recollido nos orzamentos, sino que o que nos vamos centrar é que se execute. Poñoche un exemplo, mira, o ano pasado o BNG fixo moito fincapé en que había que incluir unha partida específica para as obras que tiñan que ver con evitar os problemas de anegamento cando había chuvias fortes. Entón, moi presente, aquí dos días pasados eses asolagamentos. Por eso comento. Entón, daquela, o Concelleiro de Sanduro, despois de uns anegamentos importantes, tanto en Pelamios, como no Franco, como no Sanche, dixera que tiñan un estudio feito que marcaba 19 puntos negros na cidade, que por diferentes cuestións, porque non ten unha boa rede de sumidoiros, porque xeográficamente, por as razóns que fora, se chovía moito que anegaba, entón que había que actuar, porque había un problema estrutural. Bueno, nos vimos ese estudio que fixo a Coagés, pareceunos ben, pareceunos que detectaba certamente puntos sobre os que había que actuar, e nos o que dixemos é, perfecto, queremos que haxa unha partida para executar isto, porque non era moito diñeiro.
E eran cousas que evitaban, pois que se poidan anegar comercios, que por en perigo a vida da xente, porque ao final esas balsas de auga pois, son un perigo para peóns, para vehículos e demais, non? Claro, e conseguimos que se puxera, conseguimos que se puxera, iso si non se executou, non? De 19 actuacións fixose unha e daquela maneira na Rúa do Olvido, non? Todo o resto, nunca mellor dito, olvidado, non? Entonces, o orzamento é moi importante, pero tan importante como o orzamento é o seguimento que se faga a execución, e este goberno non se caracteriza precisamente por unha boa execución. Pensa que no capítulo de investimentos, é dicir, no diñeiro que estaba orzamentado para facer obras, para arranxar rúas, beirar rúas, para facer equipamentos, só se executou un 27%. É dicir, de cada 100 euros que tivo o goberno de Compostela Aberta para facer obras en Santiago, só executaron 27. E iso non é porque sexan aforradores, iso é porque hai unha incapacidade pois, para pensar propostas, diseñalas, executalas e xustificalas. Non? De feito, temos que falar desa conta xeral do 2015 que se aprobaba hai uns días, que precisamente a conta xeral é o informe onde se avalía de alguma maneira como foron eses orzamentos, esa execución. E o BNG abstívose nesa votación, aprobáronse. Non estaba de acordo con algúns puntos, aínda que a lectura xeral que facía o goberno era dun superávit, vostedes detallaban un pouquiño máis esa lectura e non eran tan positivos. Que puntos son os que ven peor desa conta, que temos que dicir que no 2015 os orzamentos foron repartidos polos dous gobernos, compartidos, neste caso polo PP e por Compostela Aberta? Pois mira, eso é o primeiro que hai que dicir, porque a mí o que me resultou máis curioso dese debate, a ver, a conta xeral, para xente que non está todos os días nestas cousas, é un documento sobre todo formal, non unha cuestión formalista que hai que aprobar todos os anos, en teoría antes do 1 de outubro, novamente aprobámoslo fora de prazo para variar, pero un pouco que reflexa como foi, non? Tanto a execución, ainda que eso reflexa mellor a liquidación, como, bueno, a situación en teoría económico-financiera do Concello o peche dese exercicio, non? Que o que nos resultou máis curioso? Pois mira, inicialmente, que sendo un exercicio que tivo unha xestión compartida, os 6 primeiros meses foron do Partido Popular, os 6 segundos meses de Compostela Aberta xa asumía como propio todo o exercicio, non? Cousa que non deixa de ser curiosa, non? Pero, non, o problema, mira, isto é como na vida mesma, non? Ter bo aspecto por fora, lamentablemente non quere dicir que teñas boa saúde, e viceversa, non? Entón, claro, esa conta xeral, a priori, ten unha serie de indicadores que supostamente dan un bo aspecto, non? Diche, mira, tes superávit, e a máis eso sona moi ben, non? A xente escoita, non, a conta xeral dá superávit, eso estamos ben. Se a maiores dinche, non, é que mira, a máis temos un aumento na liquidez, e ti dis, oi, eso está ben, non? Claro, ter liquidez está ben a priori, cal é o problema? O problema é se tes liquidez porque non executas. É como se ti me dis, mira, eu son unha gran xestora porque teño 100.000 euros no banco e tes os fillos sin vestir ou sin comer, e eu digo, non, usted é un impresentable, porque tendo diñeiro no banco, como non atende necesidades básicas da súa familia, non? Pois isto é un pouco igual, non? Usted que me ven a vender a min como bo xestor que ten superávito ou que ten liquidez cando é incapaz de executar nada, non? E aí tes unha boa mostra, non? Quer dicir, ti das obras un pouco de certa entidade fora de algún rebacheo, non? Que hai en marcha na cidade ou que se remataron neste ano e pico, tanto Carreira do Conde, que foi un desastre, Carretas, Vistalegre, outro desastre, o Montero Ríos, outro desastre, polo menos no cumprimento dos prazos, todo eso ven do anterior goberno do PP. Que ni siquiera hai unha execución por parte deste novo goberno de algo que digas, bueno, esta é unha obra que pensou, ideou e executou Compostela Aberta, non? Porque ni siquiera executaron todas as que estaban xa previstas ou encarreiradas, non? Como Castón de Ouro, como Avenida Vila García ou como Concheiro, non? Entón, para min, esa conta xeral, bueno, dá unha serie de indicadores, por certo, algúns deses indicadores moi preocupantes, non? O que vemos é que sigue descendendo o gasto medio por habitante do Concello, quer dizer, é o gasto medio por habitante máis baixo dos últimos 5 anos, quitando o ano 2012. Vemos que volve a aumentar o pago medio a proveedores, por lo tanto, se tarda máis en pagar
as empresas que traballan para o Concello. Bueno, hai unha serie de indicadores que non son precisamente bons, pero despois, moi preocupante, é que baixa 5 puntos a execución global do orzamento, que é moito. Quer dizer, é que moitas veces, e os que somos economistas aínda temos máis problemas con isto, non? Porque ti fíxate nunha cousa, eu creo que ninguén que nos este vendo agora podería entender que quedara máis de 1 millón de euros sin gastar en políticas de emprego, ou que quedara máis de 1,5 millón sin gastar en políticas sociais. Porque a xente dirá, oye, con todas as necesidades que había, ou tal e como están as rúas, e tal, e lles queda tanto diñeiro sin gastar. O sea, non parece moi razonable, non? Pois con esta reflexión ben ilustrada, ademais, sobre a conta xeral e cos orzamentos, xa falamos tamén desas inundacións, deses asolagamentos, damos por rematada esta entrevista e quedamos aquí no Preguntoiro cada 15 días. Rubén, moitísimas grazas. Un placer voltar. Pois nos vémonos mañá de novo na nosa entrevista. Graciñas por acompañarnos.